Wolframio. Soa cha pasado? Pode ser, pero é tamén un mineral de futuro. E en Galicia temos wolframio. Explícocho nun minuto. A principal característica do wolframio é a súa extremada resistencia a calor. Aínda que non o vexas, está en moitas das cousas que usamos a diario. Está presente en coches, en avións, en ordenadores. Trátase dun mineral clave para a tecnoloxía e a industria. É fundamental para a transición enerxética, porque se usa tamén nos muiños de vento ou nos paneis solares. Galicia ten un gran potencial para producir wolframio, con reservas probadas na provincia de Ourense e no occidente da Coruña e Pontevedra. Como ves, Galicia é unha mina de recursos e oportunidades de futuro. Como dato curioso, aínda que non teña que ver coa enerxía, que saibas que o wolframio é un dos 3 elementos españois da tabla periódica.